Música rock, xogos, degustacións de marisco, discoteca móvil, agasallos e, sobre todo, motos. A 8ª edición da Rosa dos Ventos, a concentración moteira que organiza en Poio o Motoclub que dá nome ao evento, comeza xa a quentar motores. Desde o venres 7 ata o domingo 9, as rúas de Poio e concellos de arredores sentirán o ruxido de máis de 3.000 motos. Esta mañá presentouse a cita no Concello poiense. Por parte do Concello, decir que, como non podía ser de outra maneira, apoiar esta iniciativa por parte do Motoclub. Xa son moitos anos, evidentemente, anos que cada ano van mellorando na organización, van mellorando nas novidades. Eu creo que saben chegar sobre todo o que lle gusta o público e a xente que lle gusta o mundo do motor. Creo que teñen unha concentración que todo aquel que queira disfrutar aquí vai a encontrar diversidades, donde tamén é importante que meten turismo para que todos teñan a oportunidade de conocer o noso concello. O presidente do Motoclub destacou as novidades desta 8ª edición, así como a relevancia que terá este ano o respeto polo medio ambiente. Este ano vamos a incluirnos nun proxecto que ten o Concello de Poio no tipo de eventos co medio ambiente, os vasos que temos aquí diante, vale? Estes serán digamos, os vasos ecolóxicos que se utilizarán na concentración. A xente aportará €1 por cada vaso e no momento da devolución se devolverá eses cartos, vale? Se utilizará máis que nada como un alquiler. No caso de que se queran levar o vaso de recordo, pois poden levalo. Teremos unha escola de motociclismo de nenos pequenos. O ano pasado estuvo con nós a Escola Lorenzo, este ano vai a estar outra escola que é a KSB. Virán con aproximadamente 10 rapaces que estarán durante todo o día pois facendo o seu entrenamiento normal na concentración. Non podía ser de outro modo, pois tamén apoiamos a un piloto de Stun que é Miguel González, que é daqui de Poio, que estará con un piloto xa máis experimentado, como pode ser neste caso a V Campos na praza. Este ano agárdase que a participación sexa aínda máis alta que nas últimas edicións. Aínda están a tempo de inscribirse por un prezo de €25, que inclúe zona de acampada, comidas, espectáculos e actuacións, merchandising, rutas e sorteos de agasallos. Teñen toda a información na páxina arrosadosventos.com.